sí se podía demostrar o que eu decía. O que non sabía é que era tan gordo, era pasta que se levaba a Torrante de Negreira, non? Claro. Que calquera cousa que lle fixeren a favor do Barça era suficiente como para que nós hubiéramos ganado a Liga. Escoitei ao ex-director do Mundo que o señor Florentino resolvía todas as súas cousiñas, os seus problemas no propio palco do Madrid. Igual non saleu moi ben. O que pasa, saleu ben, pero... o que pasa é que non queríamos que saliera tan ben o negocio. O negocio. Se xogaron, non sei, 120 ou 140 partidos en Europa que claro, Que están aí, que están aí na historia. Non, na historia en concreto dos 5 anos consecutivos que xogamos Champions, a posición nosa en España, se non era de primeiro, era de segundo, non? O sea, no conxunto das 5, mentras que o Madrid se clasificou en ocasións precisamente por ser campeón de Europa. Ese ano que gana a Liga o Deportivo, o Madrid é quinto. É quinto. Se clasifica para ir, porque se clasificaban 4 para ir a Champions, e se clasifica precisamente porque é campeón de Europa. É dicir, que na Liga Española, que se di a veces, con moi poucos puntos e tal, era tan importante, era de tal nivel, que o quinto clasificado queda campeón de Europa, que era o Madrid. E gracias a eso, o Madrid xoga o ano seguinte, o Zaragoza, que era cuarto, o deixan fora, e o Zaragoza desde aquel momento entra en picado hasta o momento actual que xa pasaron anos e sigue sufrindo muitísimo na segunda división. Entón, antes, claro, falou do tema de Negreira, ademais, vostede cree que, o sea, o tema da corrupción que houbo, eu quero saber tamén a súa opinión, porque eu creo que tamén, como espectador, eu hoxe non consumo tanto fútbol, pero tamén entristece un pouco, non, esa situación, pero estamos nun mundo que, ao fin e ao cabo... Hai que ser realista, non? Sí. Nós en aquel momento que non sabíamos absolutamente nada de que un Barça lle estuvera pagando esa millonada a Negreira, que non se coñecía, se chega a coñecer, menudo escándalo, non? É que será un escándalo, o Barça moitas veces quere salir do tema ese, eso nunca, en toda a vida, non será capaz o Barça de sacarse esa losa de encima, de que ti lle estuveste pagando oficialmente demostrado que lle estuveste pagando durante, me parece que foron 17 anos, que non son poucos, millóns de euros, pero cantidad de millóns de euros, o que levaba o segundo posto dos árbitros españoles. E eu, en aquel momento, xa non sabía absolutamente nada desto, pero eu loitaba precisamente por unha circunstancia que, o dixen moitas veces, que estaba cansado de que as palomas eran os árbitros caseiros, nos pitasen fora de casa, e que en casa nos pitasen os halcóns, que eran os árbitros independientes, os árbitros millores, os que non se acobardaban, e tal e cual. Que non era o mellor que che perxudicasen, pero o que non te iban era a favorecer se non debía. En cambio, as palomas sí. E iso o defendí moitas veces, non? Pero claro, esas cousas hai que demostralas, que non se podía, o sea, sí se podía demostrar o que eu decía, o que non sabía é que era tan gordo, era a pasta que se levaba a Torrante de Negreira, non? Claro. Eso sí que non o sabía, non? A verdade que foi increíble, bueno, que non se estapou daquela ni nada. Entón, Pero ese detalle hai que telo en conta, porque claro, é que nós xa na época esa perdemos o título de Liga do penalti de Yuki, empatando a puntos con o Barça, é dicir, que calquera cousa que lle fixeren a favor do Barça era suficiente como para que nós hubiéramos ganado a Liga, non? O sea que en outras ocasións
hai outras situacións donde quedamos a 2, 3 puntos, 5 puntos, a mellor, que claro, se eso se chega en su momento a demostrar, que va a ser difícil demostrar esas cousas, pero o que sí está demostrado é que cobrou. Eso é o peor que lle pode pasar. Non, é que é oficial, o sea, é que está o tema no xulgado para ahora mirar e tomar a decisión efectivamente de que é o que teñen que facer con ese caso, non? Pero que está totalmente demostrado que cobrou. Eso é que están as facturas, está tal, aí non hai dúbida ninguna. Sí, pero fondo, creo que o fondo só lo saben eles. Que eso sempre é claro, o único que o sabe de verdade, posiblemente sea Negreira. Xusto. Mas que ele non creo que o sepa nada. Escoitei ao ex-director do Mundo que o señor Florentino resolvía todas as súas cousiñas, os seus problemas, vense ese negocio, fichaxe e demais, no propio palco do Madrid. Tamén se suele escoitar que se fan moito en restaurantes, esas negociacións, onde este unha boa papatoria. Pero non entendo como... Dicía que eu escoitei nunha pequena entrevista do ex-director do Mundo, que o Florentino regallaba os seus fichaxes, ou había certas negociacións no propio palco do Madrid, restaurantes e demais. Eso que dixo el. Entón, eu quero que se vostede, tamén se fala que en restaurantes é onde mellor se fan as negociacións. Bueno, eu creo que pensar aí, esa é a miña opinión. Algúha mariscada houbo para facer unha fichaxe? Bueno, non mariscadas, pero tratar a xente con normalidade en Galicia vai moi cerquiña do peixe do marisco, non? Non, pero non compras a ninguén. Podes quedar ben, boa relación e tal cual, pero ninguén se deixa por unha boa comida, non? Eso sí que é certo. Pero, a ver, sería gracioso que bajas unha fuente de churrasco e fichando a Yalmiña. Mira, este churrasco está... Ademais, esos fichaxes de Yalmiña e compañía había que facelos moi lonxe, había que facelos, todos eles eran ou en Brasil ou aproveitando algún desplazamento. Pódeme contar algún fichaxe deses, como foi o proceso? Sí, normalmente o máis difícil foi o de Bebeto, que se iba para Alemania, e que veu para Coruña porque eu me desplacei hasta Brasil e fomos ali unha semana ali, pois, bueno, home, aparte da técnica normal e correcta, que é decirlle que isto é un paraíso, daqui como Galicia non hai. Para él, o idioma de chegar, porque era irse ao Borussia de Dortmund, non? Sí. Frío, feo, industrial. Tirou pola terra, loco. A promoción a Galicia con Bebeto. Sí, le veía sí, señor, un collar de sargadelos, e un libro da Coruña con as playas, e lle dixen que Riazor era como unha copa cabana en pequeno, e ademais como eran fotos do verano, pois disimulaban máis, porque eu non engañei a nada. A praia de Riazor pois é como unha pequena copa cabana, pero o clima eu non lle dixen que era. Pero o sol estaba ali, non? O sol existía. Existía, claro que existía. Se fixeras, claro, en verán, claro, véndose mellor. Claro. Bueno, non mentas aí en pleno noviembre. Claro. Pero as fotos eran de verán. Claro. Moi ben, moi boa artimaña aí, Gustoume eso, venderlle aí a terra. Pero houve algún fichaxe ou algún comenzamento que igual non saleu tan ben como queríamos, non? Como, por exemplo, de Rivaldo.
Como foi iso? No, o Rivaldo saleu moi ben. O que Bueno, pasa, saleu ben, pero... o que pasa é que non queríamos que salera eso. tan ben o negocio. O negocio, Pero o vamos. fútbol non vive de negocio, o fútbol vive de xogadores, vive de goles, vive de sentimentos, vive de triunfos, é dicir... E vostede quere que na actualidade sigue sendo así? Sí. Para o entendido de fútbol, é dicir, para a xente que lle gusta o fútbol. Despois están, bueno, pues, os fondos xa empezan a meterse no mundo do fútbol, entón eso xa o ven tamén como negocio, pero senón o fútbol hai que telo claro, non é moito máis que unha sociedade anónima, non é dicir, o fútbol é o sentimento, a prova é que aínda sendo os clubes de moito, hoxe cada vez máis, non? Que non son dos seguidores, non? Pois a xente cada vez vai máis ao fútbol, non? O cual quere decir que o sentimento do clube está por riba da propiedade do clube, non? A propiedade do clube é unha cousa que, desgraciadamente, xa cada día máis hai que tela asumida, que os clubes están perdendo os aficionados, non? Os xeareiros están perdendo a propiedade do club, porque prácticamente xa non quedan clubs en ese aspecto, pero igual que se dice eso, tamén hai que decir que os xeareiros son cada vez máis, cada vez vai máis xente vai ao fútbol. O caso verdadeiramente increíble do Deportivo de fai unos anos en Segunda B, non? No terceiro nivel da Liga de España, non? Que pudera haber 20 e tantas mil persoas vendo o partido, non? Eso é increíble, e moitísimos rapazas e rapaces no fútbol, non? O sea, é increíble, incluso casi diría que máis que na época máis brillante do Deportivo, da época do Champions e de ganar a Liga e tal e cual, pois non en partidos puntuales, pero a resposta dos rapazas, das rapazas e rapaces, foi casi máis como, agora é cando hai que estar con o equipo, non? O sea, ese é o fútbol. Pero o Deportivo demostrou, non é? O sea, en afición, Por eso, temos unha afición moi bonita, moi chula. O sigue demostrando. Sí, sigo demostrando. Sí.